A continuación, vostede vai ver 2 veces seguidas o seguinte vídeo. Tome as notas que precise. Consellos para camiñadas de longa distancia. Camiñar é un exercicio moi beneficioso para a saúde, sexa cal sexa a nosa idade, xa que queima calorías, favorece a nosa saúde respiratoria e mellora a calidade do sono e o noso estado de ánimo. A práctica de sendeirismo e de camiñadas de longa distancia, como é o caso do Camiño de Santiago, constitúen un reto físico e mental que debemos preparar a conciencia para sacarlles o máximo partido. Preparación previa. Realizar unha preparación física previa con exercicios de tonificación e estiramento dos músculos das nosas pernas, costas e pescozo. Planificar a ruta. Coñecer a súa lonxitude e trazado, a dispoñibilidade de refuxios próximos e a previsión meteorolóxica para adecuar o noso equipamento. Se non estamos moi afeitos a camiñar longas distancias, comezar con paseos curtos que se irán prolongando progresivamente. Realizar as últimas saídas coa mochila cargada para irnos afacendo o seu peso. Indumentaria. Importante adecuala á estación do ano. Utilizar roupa térmica e illante. Pros nosos pés, mellor botas de montaña, de tecido lixeiro e impermeable, que se adapten ben e con solas con taco de grosor suficiente que faciliten camiñar entre pedras e barro. Os calcetíns, mellor altos, elásticos e que faciliten a transpiración. Usar gorras ou chapeus evitarán a exposición solar directa na cabeza e axudarnos a previr insolacións e golpes de calor. A mochila ha de ser cómoda, que non exceda os 10 kilos de peso, impermeable, lixeira e adaptable, con cinto de descarga e cintas de compresión. Levar nela elementos básicos e un pequeno botequín. Durante a ruta, manter un paso cómodo, apoyando totalmente o pé no chan para evitar sobrecargas. Beber regularmente cada 10-15 minutos, antes mesmo de ter sensación de sede, para previr problemas musculares como as cambras. Descansar polo menos 5 ou 10 minutos cada 1 ou 2 horas, afrouxando o calzado e poñendo os pés no alto. Usar bastóns axudarános a descargar parte do noso peso corporal sobre as articulacións, ademais de ofrecernos unha estabilidade extra. Durante a ruta poden producirse lesións como escordaduras ou dor articular. Nestes casos, pódese aplicar frío local e tomar algún antiinflamatorio, pero o máis aconsellable é acudir ao fisioterapeuta máis próximo. Boa ruta e lembra, acude ao teu fisioterapeuta antes, durante e despois da actividade. O teu corpo agradeceracho. Consellos para camiñadas de longa distancia. Camiñar é un exercicio moi beneficioso para a saúde, sexa cal sexa a nosa idade, xa que queima calorías, favorece a nosa saúde respiratoria e mellora a calidade do sono e o noso estado de ánimo. A práctica de sendeirismo e de camiñadas de longa distancia, como é o caso do Camiño de Santiago, constitúen un reto físico e mental que debemos preparar a conciencia para sacarlles o máximo partido. Preparación previa. Realizar unha preparación física previa con exercicios de tonificación e estiramento dos músculos das nosas pernas, costas e pescozo. Planificar a ruta. Coñecer a súa lonxitude e trazado, a dispoñibilidade de refuxios próximos e a previsión meteorolóxica para adecuar o noso equipamento. Se non estamos moi afeitos a camiñar longas distancias, comezar con paseos curtos que se irán prolongando progresivamente. Realizar as últimas saídas coa mochila cargada para irnos afacendo o seu peso. Indumentaria. Importante adecuala á estación do ano. Utilizar roupa térmica e illante. Pros nosos pés, mellor botas de montaña, de tecido lixeiro e impermeable, que se adapten ben e con solas con taco de grosor suficiente que faciliten camiñar entre pedras e barro. Os calcetíns, mellor altos, elásticos e que faciliten a transpiración. Usar gorras ou chapeus evitarán a exposición solar directa na cabeza e axudarnos a previr insolacións e golpes de calor. A mochila ha de ser cómoda, que non exceda os 10 kilos de peso, impermeable, lixeira e adaptable, con cinto de descarga e cintas de compresión. Levar nela elementos básicos e un pequeno botequín. Durante a ruta, manter un paso
cómodo, apoyando totalmente o pé no chan para evitar sobrecargas. Beber regularmente cada 10-15 minutos, antes mesmo de ter sensación de sede, para prevenir problemas musculares como as cambras. Descansar polo menos 5 ou 10 minutos cada 1 ou 2 horas, afrouxando o calzado e poñendo os pés no alto. Usar bastóns axudaranos a descargar parte do noso peso corporal sobre as articulacións, ademais de ofrecernos unha estabilidade extra. Durante a ruta poden producirse lesións como escordaduras ou dor articular. Nestes casos, pódese aplicar frío local e tomar algún antiinflamatorio, pero o máis aconsellable é acudir ao fisioterapeuta máis próximo. Boa ruta e lembra, acude ao teu fisioterapeuta antes, durante e despois da actividade. O teu corpo agradeceracho.